os chamamos con doble motivo, diría eu, non? Por un lado, vamos a presentar xa oficialmente un libro que temos feito ao longo destes últimos anos. A verdade é que dimoslle varias voltas e revoltas, colaborou máis xente con nós, moitas correccións e demais, e fixemos un libro que se chama Guía das árbores e arbustos do Barco de Valdeorras. É xusto o que é a capital, vamos, o recinto urbano. Non recolle todo o término municipal porque iso era inviable e podíamos ir a un libro absolutamente inabarcable, non? Por lo tanto, pero sí que quisimos facer un libro donde viñeran descritas todas as árbores que temos no barco. Fundamentalmente buscando un espírito didáctico, que se poda traballar nos colexios, por exemplo, cos profesores, e que a propia xente, cando vaya pola rúa, pois ves a un árbore, poda mirar, facer unha foto, mirar e vir ao libro e ver que tipo de árbol, como se chama, e sobre todo o que é máis importante, onde se atopa. É dicir, todas as páxinas teñen, por exemplo, esta é a aciñeira. Hai unha foto da aciñeira e logo hai fotos da árbore feitas no barco, en árbores do barco. E despois, ao final de todo, di no mapa nas zonas 1 e 6. E ao final da páxina, ao final da guía, ven un mapa da capitalidade do barco dividido por zonas. Home, non di exactamente en que rúa está, porque hai árbores que están en moitos sitios. Por lo tanto, non podemos situarlos exactamente, porque eso se poderíase facer, bueno, é imposible, é inviable, porque lóxicamente hai árbores que están en todas ou en parte das rúas do barco. Entón, hai unha clasificación tamén por orden alfabético, en fin, bueno, esto lo explicará después todo Diana. Yo lo que sí quiero decir es que este libro nació un pouco, cando nació, fue como unha homenaxe que quisimos facerle a través deste libro ao que fora concelleiro de Medio Ambiente do barco, Luis Ramos, e, bueno, pues aunque tarde, pues chegamos a él, non? E que aquí, repito, como dixen antes, colaborou moita xente, que despois os dirá xa Diana, un pouco os citará todos esos. Eu só